bidi boom dum sti boogity be oh ah. Pues tenían razón todas las que decían que la queda lo peor. Ya o quien se ríe, quien sonríe, sea sincera. Alguien mira al cielo y dice espera. Comenzando a recuperar lo humano que me queda. Me paré a pensar en aquellas a las que les toca luchar por la homosexualidad normalizada, Por la discapacidad que te hace digna. por las presas víctimas del Estado, Por las feministas que hacen justicia. por las que dan su vida oh ah. ¿Veis? ¿Sabéis qué hay que hacer? 7. Bos días a todas e a todos. Seguimos a celebrar a Semana da Igualdade no Instituto, hoxe cun novo programa de Radio Toronio. Hoxe falaremos sobre os estereotipos de xénero na publicidade, no cine, na música e na nosa sociedade. Pero, que significa estereotipo? Pois explicado dun xeito sinxelo quere dicir imaxe fixa sobre un grupo de persoas, é dicir que non cambia, e en riba simplifica a diversidade das persoas. Hai estereotipos asociados a moitos grupos sociais relacionados coa raza, a religión, as diferentes nacionalidades, etc. Por exemplo, que non escoitou dicir algunha vez que as persoas galegas non saben se suben ou baixan? Ou que a xente en Alemanha é moi cuadriculada? Ou os xudeus moi avarentos? Supoño que pensades que non, que hai de todo. Evidentemente, os estereotipos non son a realidade. Simplifican demasiado e, por tanto, minten, porque a realidade non é tan simple, é moito máis variada. Pois o mesmo sucede co feito de ser muller ou home. Hai unha serie de ideas que na nosa sociedade é habitual asociar con ser home ou muller. Por exemplo, os homes son fortes, as mulleres débiles, as mulleres son sensibles, os homes son duros. Sí, os homes son máis agresivos, as mulleres son máis doces ou tranquilas, os nenos son máis movidos, as nenas son máis tranquiliñas. Todo isto son estereotipos. Dende bebés nos educan para que sexamos ou nos comportemos así. A primeira pregunta sempre é se nena ou neno. Se nena, a xente debe dicir cousas como que bonitiña é ou que princesiña. Se é un neno, se lle di que é un machote, que grande é, que fortachón. Incluso o ton da voz cambia. Todo isto comprobouse nun experimento no que a un neno se lle vestía de rosa e a unha nena de azul. O tratamento da xente cambiaba en función do sexo. Por tanto, xa dende bebés se nos educa para encaixar nun modelo ou outro, o cal non quere decir que sexamos así de nacemento. Ás veces non somos conscientes como nos inflúan e como nos limitan esas ideas tradicionais sobre o que significa ser home ou muller. Moitas veces podes escoitar como os nenos e as nenas xa dende moi cativos con 3 ou 4 anos xa teñen moi claro que hai cousas para nenas e cousas de nenos. Os bebés e as cociniñas son para nenas e as motos e os balóns son para os nenos. Dende nenas somos educadas para cuidar dos demais, da familia, mentres que os nenos son educados para ser competitivos, para facer cousas e traballar lonxe do mundo do fogar. Cando non se cumple co estereotipo asignado, é habitual atoparse cos insultos dos demais. Ese rapaz chora como unha nena, ou esa nena non é feminina, é bruta como un marimacho. O que deberíamos ter claro é que nacer con xenitais
ou outros non implica que o teu comportamento ten que ser obrigatoriamente dun xeito ou doutro. Se és home, pode ser doce e tranquilo e incluso débil ou chorar. Se és muller, pode ser agresiva, líder ou competitiva. Somos persoas libres, non presas dos estereotipos. Dicen que desaparecí porque andaba sola por ahí, porque usaba la falda muy corta, se la pasan culpándome a mí. Me dijeron que diga que sí, me mataron desde que nací, me obligaron a ser una esclava, la bailaba y a parir de sol a sol, de noche y de mañana. Me matan y mueren todas mis hermanas, me duele el cuerpo y las entrañas. No quiero que me toque, chavo, no tengo ganas. Me matan y se infecta la raza humana. Le temen al poder que de mi boca emana. Soy esta herida que pudre y no sana. Me matan y conmigo se muere mi mamá. Y es la historia de la humanidad, que es la historia de la enfermedad. Ay, carajo, qué mal que estamos los humanos locos. Paren de matarnos. Paren. Paren de matarnos. Paren, paren. Paren de matar. Ovario, garra, corazón. Mujer alerta. Luchadora. Organizada. Puño en alto. Y ni una menos. Vivas nos queremos. Os estereotipos non teñen ningún fundamento científico. Un home pode perfectamente empregar cremas, pintar as uñas, etc. E non por iso ser menos home. E a muller non é obrigatorio que lle gusten os bebés. Non hai nada no corpo da muller, nin na súa mente, que a obriga a ser nai, tan só a presión social para que o faga. Os homes podemos ter ou desenvolver ese instinto de cuidado e de amor pola infancia e a familia. Temos dereito a facelo sen ter que aguantar que se nos chame cocinillas ou calzonazos. As mulleres aparecen en moitos anuncios publicitarios con pouca roupa e con primeiros planos centrados en partes do corpo. Na publicidade, emprégase o sexo asociado ás mulleres para vender todo tipo de produtos. No soy mala persona por querer mi hueco. No colaboro en tu canción, nene, soy el disco entero hasta las trompas de tu toque femenino. Al estribillo le hace falta algo más que brillo. Oh, Voy a pasar la vida entera callándome las cosas, mordiéndome la lengua y teta. Te topaste con la mujer equivocada. Seguimos con outros estereotipos. Na publicidade e nos medios podemos ver estes estereotipos que asocian a imaxe das mulleres que hacen exclusiva o cuidado da familia e das criaturas. Como se a crianza só fose cousa de mulleres. Hai tanta presión que moitas acaban crendo e pensan que por natureza ou por instinto elas cambian mellor os cueiros ou dan mellor o biberón. Na maioría dos anuncios sobre produtos para a limpeza do fogar adoitan aparecer só mulleres facendo todo elas soas. Tamén pode verse como se asocia a regalar ás mulleres electrodomésticos relacionados co mundo do fogar, a cociña ou a limpeza. Para as mulleres, supón unha enorme carga mental a responsabilidade sobre os traballos domésticos, o cuidado dos fillos e das persoas maiores, o mantemento do fogar, a alimentación da familia, a limpieza. Todos estes traballos 24/7 fanse sin vacacións, sin descanso de fin de semana e sin un soldo a fin de mes. Unha maratón que pode acarrear esgotamento físico e mental e unha mala calidade de vida. Isto melloraría se existise a corresponsabilidade.
É dicir, que o sector masculino da sociedade compartise esas tarefas de cuidado e do fogar de mutuo propio, pola súa vontade e sen que se haxa que pedirlo. Un objeto sexual. Creerte superior y estupifia. Ver mujeres dirigiendo una sorpresa es justicia. El feminismo es igualdad, colega. Huyendo de la cultura del odio que esperas y ya. Vistes como una perra. Tu rol social apesta y neta. Mientras tú gastas saliva en escupir prejuicios, ellas vuelan alto. ¿Cuál edificio? Villa de la igua que mana y capota de la mar. Y así ni a cambio que costa. Outro estereotipo presenta a cualidade da beleza exclusivamente das mulleres. Elas aparecen como obxetos que teñen que ser fermosos para uso e disfrute do home. Se poñedes atención, poderedes observar como as dietas, as cremas, etc. van destinadas ás mulleres, como se eles non podiesen coidar a súa apariencia para agradarse a sí mesmos ou aos demais. A presión por ter unha determinada peso, soportar unha determinada altura de tacóns, alisado de cabelo ou extensións, pestanas ou puñas postizas, prótesis de peito, de cu, botox nas meixelas. A ten que soportar a muller, como se dun ser imperfecto se tratase que constantemente ten que perfeccionarse. Moitas persoas dirán que elas o fan porque queren, que ninguén as obriga. Evidentemente, ninguén as obriga directamente, pero todo o mundo desexa ser aceptado. O desexo de ser aceptado, de ter éxito social, ten que ver con estándares de beleza. Mais aínda se, para traballar, dependes dunha imaxe corporal. Estamos ¡Ya en guerra! As mulleres aparecen en moitos anuncios publicitarios con pouca roupa e con primeiros planos centrados en partes do corpo. Na publicidade, emprégase o sexo asociado ás mulleres para vender todo tipo de produtos. O home triunfador é o que ten moitas mulleres, pero que pasa cando é a muller a que ten moitos homes? Pois todo o mundo sabemos que é criticada. Non atoparedes ningún anuncio dirixido a mulleres no que apareza unha muller rodeada de homes. Poderíamos estar falando dos estereotipos de xénero, de publicidade e de desigualdade entre mulleres e homes por moito máis tempo. Pois os exemplos están por todas partes. Só hai que fixarse un pouco para velos. Sin embargo, con este programa esperamos que polo menos empecedes a pensar que cada persoa ten a liberdade de ser como queira, como lle faga máis feliz. Os papéis tradicionais de muller ou home só limitan a nosa liberdade de ser como queiramos e, ademais, impiden que desenvolvamos todo o noso potencial como persoas. Polo tanto, o noso consello é que sexas home ou muller, abre a túa mente e respeta os demais como decidan ser. Pensa tamén que o papel que se lle impón á muller limita moito máis a súa liberdade que o que se lle impón ao home e, de feito, a sitúa nun nivel de gran desventaxe social.
Liderádevos dos estereotipos. Despedímonos aquí. Estivemos nos micros Aldara, Silvia, Ismael, África e a que vos fala, Lía. No control, Irene, Nayara e Amanda. E agradecemos vos a colaboración de Ana Loureiro e Uxía Carrera de segundo na elaboración do guión. Ata outra.